de ter unha caixa galega do señor Feijó que sería moi útil para a financiación do sector industrial. Nin caixa, nin galega. Non sei en que fallou ou se estaba vostede detrás no asesoramento da fusión das caixas galegas. E con estes argumentos non facía falta sacar vostede aquí ningún título. Eu creo que ese máis propio de xente que non ten argumentos. Ata nos acusou a oposición de facer propaganda cas nosas enmendas. Bueno, pois, vindo do Partido Popular, a verdade é que é paradóxico, non? Porque o señor Feijó dixo que iba a solventar o problema do paro en 45 días. Xa se ve como hai menos paro tamén. Que vostede falou do déficit público, pois xa se ve como o déficit público se controla. Cando vostedes chegaron, había 3.800 millóns de euros de débeda, e agora vamos superar no ano 2015 os 10.000 millóns. O señor Feijó tamén falou do dique flotante, en Ferrol, sabemos onde está o dique flotante, falou dos contratos de Pemex, nunca deixa de sorprenderme. O señor Feijó, cando vostede fala de propaganda, de manipulación e mentiras, chegou a decir no verán de 2013 que os contratos de Pemex corrían perigo polo fallo da Unión Europea sobre o TASLIS, cando xa o novo TASLIS estaba en vigor dende o 1 de xaneiro de 2013. Este señor é moi hábil, xa estaba ponendo a venda antes que a ferida. Por tanto, que nos critican os de propaganda, cando o presidente do goberno da Xunta de Galicia é o rei da propaganda baleira, pois ten moita gracia. Tamén tuvo moita gracia o seu discurso sobre a burbuña inmobiliaria, culpando só o Partido Socialista da política da burbuña inmobiliaria. Claro, en Madrid, en Valencia tamén gobernaba o Partido Socialista e tamén se construía unha pequeniña parte desas 800.000 vivendas. Tamén é evidente que vostede fala con moito rigor. Vostede tamén equiparou, eso sí que me parece moi simple para vir dun home con prestixo entre o mundo economista, equiparou a tarifa galega ou a política tarifaria galega ou a política energética galega con mercado pechado, e o que temos agora con mercado moi aberto. Pois mire, se cadra con outro goberno, se Galicia tuvera soberanía sobre a política energética, seguramente non facía falta facer moitos esforzos para ter un mercado moito máis aberto e moito máis libre do que temos no Estado español. Eu creo que eso sí que é simplista. Seguramente, se tuveramos un goberno galego con competencias para legislar en política energética, non era moi difícil que houbera moita máis libertade da que hai no Estado español, que dependemos todos de oligopolio formado por 5 empresas. E iso non o digo eu, dio calquera, sabe que o gran problema deste país é o oligopolio eléctrico. Por lo tanto, eso sí que é simplificar. Eso sí que é simplificar. Ou as conexións do Estado español con Francia, con Portugal, son culpa tamén dos nacionalistas. Será dos nacionalistas españoles. Vostede tamén falou de pobreza energética e dixo que fora culpa dos socialistas. Non sei quen fixo a lei do sector eléctrico. Eu que sei que os últimos datos son que xa hai 100.000 persoas neste país que sufren este problema. Debeu de decir aquí que é o que van a facer vostedes para solventalo. Porque que aumenten persoas co problema de pobreza energética pode significar dúas cousas. Que os precios da electricidade non baixan tanto como dixo o señor Puy pola mañá, ou que a xente cada vez ten menos ingresos para facer frente ao pago da factura eléctrica. Nas dúas cousas vostedes tamén tiñan bastante que decir. Tampouco falou vostede de por qué o sector naval ten os datos que aquí lle dixemos. Por qué? Por que o sector naval ten unha tasa de emprego que nos temos que remontar a fai máis de 10 anos? Por que eses contratos de Pemex non xeneraron o emprego que dixo o señor Feijóo que iba a xenerar? Porque o de hoxe de Citroën me recordou moito o anuncio de Pemex. E igual, o señor Feijóo correu rapidamente para facerse a foto, para salir na televisión, para anunciar unha cosa que non sei canta influencia tuvo o señor Feijóo en conseguir o contrato da X9 ou K9.
non sei a influencia que tuvo a Xunta de Galicia en conseguir ese contrato. Pero se, me la podrían explicar. Si tuvo influencia, que foi o que fixo a Xunta e que prometeu a Xunta, e si non tuvo ninguna influencia, por que correu tanto o señor Feijó a facerse a foto? Porque cando veñan as malas noticias, o señor Feijó non corre a aparecer, máis ben se esconde. Nada máis e moito gracias.